mandarme colocar as mesas. A un enfermo como a min, que necesita repousar absolutamente. E con esta tose tan mala que teño... E se fose iso nada máis... Ai, ai, ai... Miro, que pasa? Ai, tutiño, teño un ataque de apendicite. Pero, Miro, o apéndice está aquí. No bandullo, seguro? Segurísimo, aí telo corazón. O corazón, daquela vai ser un reparto. Un infarto. A ver, que che pasa? Acéndese e apágase, acéndese e apágase. Oh, Miro, iso é normal. Son os latexos do corazón. Será normal, pero a min gustaríame que fose máis seguidiño. Ai, tuto, estou enfermo, noto o corpo mal. Pero, home, a ver, que síntomas tes? A parte do corazón, Pois sinto, como che diría eu, poucas ganas de traballar. Ainda diría máis, ningunha. Xa, o que eu pensaba. Padeces un ataque de lacazanite. La caza que? A enfermidade do lacazán. Un ataque agudo. É grave. Xe, ti, aproveita. Anda, remata de colocar as mesas antes de que te cache Balbina. É que non podo, teño lumbago no brazo. Lumbago no brazo. E isto que é? Ah, é que non me lembraba do termómetro. Miro, tamén co termómetro enriba. Teño 37 xustos. Canto? Iso é normal. A temperatura do corpo varía. Pois iso varía e eu teño 37 xustos. Non é sospeitoso. Oes, Miro, parece que xa non tes lumbago. Parece, pero en canto poño o termómetro, vólveme. Mira. O que ti digas, Pereira. Ata logo. Ata logo. Anda, Miro, sei o que queres. Senta e descansa. Sí. Será o mellor. Doime o fígado. Sí, xa. Aí telo xornal. Gracias, Tuto. Se cadra é o derradeiro que leo. Ai. E trae algo importante ou fala dos 4 mangantes de sempre? Sei que morreron centos de persoas dun virus raro en África. Un virus? Me cajo nos microbios. Morre a xente dun día para outro. Dun día para outro. O virus está aquí, o virus. Pero, Miro, ti toleaches ou que? Mira tú, te están por todas partes os virus. Iso non son virus, eche caspa. Para contraer esa enfermidade hai que ir ao río Nilo. O río Nilo? Sí. Claro, o reloxo. Merqueillo a un vendedor ambulante deses peruanos. Pero Perú non está en África. Xa, pero como é vendedor ambulante, se cadra pasou por ali. Couga. Xa sei o que ti necesitas. Un caramelo de menta. O médico na casa. Todas as enfermidades e os seus síntomas. Así saberá o que tes, ou máis ben, o que non tes. Pois mira que ben. E canto custa? 18 euros. Dimo en pesetas, home. 3000 pelas. Por certo, Miro, ti estás moi pálido, Ti queres acabar comigo? Marcho para cama. Estou enfermo. Xa cho pagaré. Miro, millor pagamo antes de marchares. Non vai a escoller un virus deses e que che afecta a memoria. Que pouca consideración cun home ás portas da morte. Por iso mesmo. 2000, non? Non, 5000. Eran 3. Ven pa cá. Con razón din por aí que é mellor un incendio que unha mudanza. Estou ata as orellas de recoller cousas. Vai. Hola, pasade. Hola, Charo, que? Aínda co traslado? Ainda. Esta mudanza dura máis que o Nadal no Corte Inglés. Pero mañá marchas para Alemanha, non? Non teño máis que trangalladas na casa. Non sei se tirar con todo ou se levalo para Alemanha. Muller, estes adornos traeránche lembranzas. Sí, claro. Este, por exemplo, regaloumo Antón. Ai! Xa ves o que vas botar moito de menos. O único que me doi é que volo deixo de veciño.
Non vos importa que se vai a instalar neste apartamento? Non, muller, ao contrario. Antón é un pouco tarambainas, pero daralle un chisquiño de cor. Sí, como unha ovella negra. Charo, non vas traballar na oficina de turismo de Galicia en Hamburgo? Sí. Pois podes venderlle estas cousas aos alemáns. Dilles que son produtos típicos. Roy, trátase de atraer os turistas a Galicia, non descorrentalos. Por certo, Pedro, esta película é túa. Podes quedar con ela. En Alemanha agradecerás poder ver unha peli. Papá, Charo fala alemán. Ja, ich kann ins Kino gehen, wenn ich will. Ai, sí, claro. Parezo parvo. Charo, como se di en alemán? Nena, que festas hoxe? Pois, Kleine, heute siehst du hässlich aus. Por qué? Por nada, por nada. Marchamos. Paula queda na casa. Chama para que te axude. Non ten que estudiar? Sí, pero antes hai que espertala. Por iso quero que a chames. Hasta logo. Hasta logo. A síndrome de Akoyonoski caracterízase por un proído nas inguas. Ai, me cago no mundo. Miro, tráesme ese café ou que? Neste momento non podo. Teño a síndrome de Akoyonoski, a apendicite crónica, o escorbuto tifoideo. A ver se fai algo, xefe, que eu só non podo atender a todo. Que libro é ese que tanto medo che dá? Os dereitos do consumidor? Non, o médico na casa trae todas as enfermidades que eu teño por orde alfabética. Pero miro, que enfermidades tes ti? Mire, padre, mire. Mocos! Pois claro, tamén son obra do Altísimo. E non será que estou mal da próstata? Miro, podesme explicar que raio ten que ver a próstata cos mocos? E por que non lle pregunta vostede ao seu xefe, xa que eu armadanzas de todo? Non lle faga caso, padre, non ten nada, que está histérico perdido. Histérico? Iso tamén é unha enfermidade. Ademais, teño a síndrome de Akoyonoski e o salampelo. A ver, aquí pon que padecen nenos e adolescentes. Eu son máis novo do que aparento. O que pasa é que coa calva e o bigote... Padre, ten que rezar por mí. Estou a morrer pouco a pouco. Iso pásanos a todos, Miro. Non estarás a exagerar. Bueno, só un milagre me pode salvar. Que tal se digo unhas misas por ti e a cambio non me cobran o café? Que Miro non lle cobro café? Iso sí que sería un milagre. Está ben, non me fagades caso. Vou descansar, se cadra por derradeira vez. Aí vai o do café. Hoxe era de calidade. Estaba feito con mondas de pataca galega. A onde vas, Miro? Se pode saber. Pra cama. Volves a estar enfermiño. Sí. E se estás enfermo non podes traballar. Non. E que levas aí? O médico na casa. Trae as enfermidades que eu teño. Todas. Por orde alfabética. Xa, e telas todiñas. Ainda vou pola letra A. E non sei como sigo vivo. E pola A virán as alerxias. Veñen. Incluída a alerxia ao traballo. Sí, crónica. Non pensarás que o meu é conto. Pasa pra barra Langrán e atende os clientes. Pero estou enfermo de verdade. Mírame pra pel. Teño unhas manchas. Non será patatite? A hepatite vou chamar eu. Isto é de non lavarse. Canto tempo hai que non biche o xabrón? Cando dis biches, queres dicir ver ou tocar? Tocar e usar. Pero, claro, o caso é poñermo difícil. Pero doime ata o cerebro. En que o notas? Onte mareime. Onte botaches toda a tarde vendo centrifugal a lavadora, porque era máis barato que ir ao cine. É máis barato, Ai, señor, que dirá tua nai cando chegue? Ademais, doibo bandullo. Teño úlcera. Ti non tes úlcera, Miro. Se a tiveses, non poderías cear fabada e paella e 3 pratos de callos, como a onte. Se cadra collín a úlcera pola mañá, no almorzo. O que pasa é que ás galletas hai que lles quitar o papel antes de comelas. Pois algo malo teño. Unha hernia discal ou así. Non ves como me cae o pelo? Que caia o pelo é normal cando un se vai facendo vello. Eu non me estou facendo vello. No libro di que os síntomas da vellez son 2. A perda da memoria e non me lembro do outro.
Que? Toca facer recado? Toca. E teño que ir ao médico a pasar a ITV. Pois imos alo. Imos. Hola, Charo. Molesto? Se segues nos 50 kilos, non? Aquí non hai quen se revolva con tanta caixa. Que? Como están eses ánimos? Contando as horas que faltan para marchar. Oh, e tantas ganas tes de perdernos de vista. Que alivio pensar que non vou ver a Antón nunha tempada. E perdoa, xa sei que é teu irmán. Tranquila, foi o mesmo que dixo miña nai cando morreu. Oi, non sexas bruta. Queres un café? Sí. Sabes que? Aínda si cheguei a pensar que Antón e máis eu acabaríamos xuntos. En serio? Sí, pero eu quero fillos e Antón quere fútbol. Bo, xa verás. En Alemaña hai homes grandes como armarios que conducen Mercedes. Sí, a única pega é o frío que vai alá. Pero sendo os alemáns como armarios, xa toparei algún que me dea un bisón. Oh. Sabes cando traerá Antón as súas cousas para aquí? Pois non me dixo nada. Estará esperando a que veñan soas, co cómodo que é. Oes, Charo, pensei en facerche unha despedida. Que tal se mañá, que é o teu último día, comemos todos xuntos na Casa de Turismo Rural? Ah, non sei, moitas gracias, Balbina, pero o avión sai pola tarde. Tes tempo de sobra. Así podes lle dicir adeus á señora Carme. E come a súa empanada que tanto che gusta. Oi, a empanada da señora Carmen. Vale, vale, pero isto é chantaxe. Prométeme unha cousa. Claro, que? Que se me agarro chorando a empanada porque non quero marchar para Alemanha, vasme meter a forza no avión. Prometido. Asma, enfermidade dos bronquios. Os síntomas son sensación de afogamento e dificultade para respirar. Afogo. Non podo respirar, teño asma. Ponme un café con leite, por favor. E ti fasme a respiración boca a boca. Será fresco. Este tipo ordinario quería que lle fixera... Xa. Deixame a min que lle vou facer o boca a boca. Non, deixe. Xa estou moito mellor, moito mellor. Se non me molestia ningunha. Ai! Que pasou, xefe? Ai, romperon unha vértebra da orella e todo por ter asma. É que estar enfermo é malo para a saúde, señor Pereira. E xa que lle gustan tanto as enfermidades, por que non ten insomnio e así aproveita as noites para varrer o bar? Bos días, cuñado. Antón, menos mal que ven alguén da familia para meter máis da man. Pero que faz, Miro? Teño lumbago, e asma, e o tifo das ideas, e unha vértebra rota aquí no fígado. Ei, cuñado, a ver se vai ser contagioso. Que che collaman a túa tía Arminia, Ti tampouco me faz caso. A ver se entendo algo. Miro, que che pasa? A min pasa, mira que me pasa, mira. Isto. Todo isto? Sí, todo menos isto. A inflamación de ovarios. Sí, pero podo tela en calquera momento. Nótase en que che estás aí lo bigote. Así que estudiando medicina pola Universidade das Silveiras. Queres saber o que ten de verdade, xefe? Trae o libro. Hipocondría. Hipo que? É grave. Chámaselles hipocondríacos os enfermos imaginarios. Os que a padecen imaxinan que perderon a saúde. Vostede é hipocondríaco. Que imagine enfermidades non quere dicir que non estea enfermo. Só quere dicir que teño moita imaginación. Pensas que podes morrer do maliño que estás? Morrer? Hoxe mesmo. Ainda diría máis. Mañá mesmo. Daquela pon unha necoriña para que me quede un bo recordo de ti. Prefiro que me lembres tal como era. Aí che van os cacahuetes. Vale. Bos días. Mamaíña. Que che pasa, mira? Doi a barriga, e teño asma, e un virus, e Balbina e Mónica non me creen. Tío que tes é moito mimo. Anda, saca dai, que veña moi cargada.
Que tal pola Casa de Turismo Rural, señora Carmen? Moi ben, Mónica. Trouxen vos estes grelos da horta. E logo, esas plantas? Estas son pro doutor Pampillón, o médico de cabeceira. Gustanlle moito e como hoxe vou á consulta... Non estará mal. Non, veño buscar unhas receitas e de paso pois mirar a tensión e todas esas cousas. Aí o ten, aprenda da súa nai. Todo o día traballando e sen queixarse de nada. Claro, porque ela máis nova que a min. Miro, non digas parvadas, como vai ser máis nova que a ti se é tua nai? Xa, pero as mulleres andan sempre a quitarse anos. En fin, vou facer unhas compras. Chao. Ata logo, señora Carmen. E traia un saco de medicinas pro seu fillo. Mellor un bote de nocilla. Un café, por favor. Anda, vai ti que eu teño que repousar pola miopía. Pola miopía. Ai, señor. Cuñado, tío que tes é pouca gana de traballar. Pois mira que ti, o único que faz é comer cacahuetes. É que eu non traballo neste bar, pasmón. Ah, claro. Non queres dar pancada e inventas excusas fantásticas. E ti que? Non chamas todos os días a caixa para dicir que tes isto e mailo outro para non ir. Eu non invento nada. Sí, pero ti gozas pensando que estás enfermo. E este libro o único que fai é excitarche a imaginación. Pois a verdade é que as fotos do herpes non están nada mal. Miro, estás como a unha rosa, ademais. Ninguén che vai pedir que poses espido para a gran enciclopedia médica. Bo, eu notome enfermo. Que non, home, que estás como a sempre. Te la mesma cara de... do que sexa, que tampouco é momento de entrar en detalles. Pero en ti é normal. E ti que sabes, se non és médico, macaco? Tampouco ti o és pastrán. Xa, pero eu traballei en Suiza nun hospital. Sí, fregando o chan. En todos os oficios convén empezar dende abaixo. Miro, por que non vas ao doutor Pampillón e quedas tranquilo? E o doutor Pampillón é de confianza. E logo, é o médico da tua nai? Non sei, teño medo. Para non te preocupar, sempre din que estás fresco como unha rosa e forte como un carballo. Se, a verdade, que che van dicir? Eu ben coñezo eses medicuchos. En canto va a volta, van e soltan a familia que estás para morrer dun día para outro. Ala, cuñado, non será para tanto. Ei falar co doutor para ver se podes ir canto antes. Mónica, con isto podemos preparar un laconciño con grelos, Se traes tío lacón? Manda carallo. Que pouco respeto polas tradicións deste país. Se non chega a ser por ti, Pauliña, non remataba. Nada, Charo. Oes, mira como está a parede. Que porcallada. Ímola ter que limpar. Non che sei. Unha vez visitei unha exposición de arte moderna e os cadros eran así. Sí. Pero nós non somos artistas. A min, polo menos, nunca me deron subvención. Oiches, e se Antón colga os seus cadros nos mesmos sitios, non haberá que limpar, non? Antón, cadros. Ese o único que colga é roupa para secar. E agora que se vai instalar aquí, que tal veciño será? Normal. Normal. Os veciños de Hitler tamén dicían que parecía normal. Iso sí, nunca lle habrá de la porta ás horas das comidas, aínda que diga que é unha emerxencia. Tomo nota. Axúdame a apartar isto, anda. Oi, como pesa. Que porco está isto? Ai, unha araña. E con moitas patas. Vaya becho. Pena que non este Antón. El non lles ten medo. Sí que lles ten, pero sen os lentes se cadra confundía cunha nécora. Pásame o insecticida, anda. Toma. A min non se me pon farruca unha araña. Gústache, Lurpia, pois toma. Charo, garda algo de munición, que pode haber máis. Ai, perdón. Por un segundo crin que era Clint Eastwood. Isto está máis porco do que parecía. Non sería boa idea chamar unha empresa de limpeza. Boa idea, sí. Pero non che estou para máis gastos. Que limpe, Antón, que así aprende unha cousa nova na vida. Axúdame coa alfombranda. Esa. Doutor Pampillón? Enfermeira, son Antón Santos. Quería pedir hora para Miro Pereira. O antes que poida. A semana que ven. E esta tarde... A súa nai xa ten cita co doutor. A señora Carme, sí. Ela e o doutor son moi amigos. Miro é o seu fillo. Sería boa idea que fosen xuntos.
A el danlle moito medo os médicos. Non, non. Miro xa ten 53 anos, pero é que é algo impresionable. Gracias, adeus. Sí. Cuñado, tes cita co doutor Pampillón para esta tarde ás 4. Non quero ir. Vai-me dicir que estou fresco como unha rosa e forte como un carballo. E, en realidade, estou morrendo. Tranquilo, hoxe podes ir con tua nai. Seguro? Sí, veña, home, xa me contarás como che foi, Antón. Que? Teño un bulto horrible nun lado da cara. Xa, ese bulto non será o teléfono, Paspán. O teléfono? Se cadra, sí. Mira, cuñado, esta tarde, ás 4 na consulta, Adeus. Tamén. Todo está en orde, señora Carmen. Gracias polas plantas. Non é nada. Como na casa de turismo rural teño un xardín. A ver cando volvo a pasar uns días por ali. Que paz. Que ben se come. Xa sabe, cando queira. Que, Miro, Valente? Estás listo? A ver, saca a lingua. Iso non é de mala educación. Aquí non importa. Eu saco ya, pero se logo se cabrea a miña nai, eu dígolle que foi culpa súa. Sí, home, sí. Moi ben. Toma. Podes quedar con isto de regalo, campeón. Moitas gracias. A ver como estás por dentro. Doutor, se vou morrer, dígamo. Todos imos morrer, Miro. En serio? A mí ninguén me avisou. Non penses niso, Miro. Di 33. Podo dicir un número máis pequeno, é que nunca se me deron moi ben as matemáticas. Di o que queiras. 65, 103, 1900. Moi ben. A ver como está ese oído. Torce un chisco a cabeza. Doutor, oi unha voz. Sí. Unha voz como de home. De mediana idade e que leva unha bata branca. Sí, como sabe? Son moitos anos de oficio. Podeste vestir. Ningún problema. E que, señora Carmen? Hai algunha novidade na Casa de Turismo Rural? O de sempre, ocupada cos clientes, as empanadas, as plantas. Con esa man que ten vostede para as plantas. En cambio, eu... Mire esta como está. Non creo que dure máis de 15 días. Se cadra hai algo que o pode facer revivir. Non, señora Carmen, non lle é milagres. Cando un ser vivo chega a este estado lamentable, o proceso é irreversible. Me cago no mu. Mire, se quere camiño da casa, podo botar no balde do lixo. No lixo? Non se preocupe. Déxeme coidalo ata o final. En fin, que lle imos facer? Resignación. Mais se perdeu en Cuba. Miro, xa estás vestido. Pois teño que decirche Non, cale. Xa sei que me vai contar. Que estou fresco como un carballo e forte como unha rosa. Exactamente. Fresco como unha rosa e forte como un carballo. E listo como un allo. Antón! Que? Son home morto. Morto? En serio? Podes dar unha volta alrededor de min? Unha volta redonda. Por qué? É a primeira vez que vexo un morto andando. Non che estou para bromas, Veño do médico. Xa, e que che dixo? A min nada, como é normal nestes casos. Pero mentres me vestía, oín como lle falaba a miña nai. Eles pensaban que eu non escoitaba. Dixo que me quedaban 15 días de vida. 15 días? Non entenderías mal. Non. Despois, eu preguntei ao doutor Pampillón. Díxome que estaba fresco como un carballo e forte como unha rosa. Que máis probas queres? Pois non tes mala cara, cuñado. Mala cara non, pero do resto vai ti saber. Antón. Que? Vou recachar o rabo. Non ten volta de folla. Está nun estado lamentable, dixo. Miro, a ver, de que vas morrer? Un pouco de todo. Unha vida de tantos traballos, non me coidei, sempre pensando nos demais. Ai,
Se lle fixese caso a Balbina e lavase os dentes. Carallo, cuñado, non contaba con isto. Só me queda sentar e esperar que chegue o final. Xa. Non, aquí non, miro. Non, que pensaría o meu xefe se te atopase morto na porta? Sería de mal efecto. Ata miña nai me quería botar no lixo. Non sei se chimparme eu directamente. Diso nada, o meu cuñado vai morrer coa cabeza ben alta, Ai, gracias, Antón. Pero non sería máis cómodo morrer na cama? Ala, ti vai pra casa que eu irei en canto remate o traballo e xa falamos. Vale, vale. Ai, non somos nada. Santos, teñolle dito que nada de paseíños en horario de traballo. Desculpe, señor Gutiérrez. Falaba cun familiar. Xa vin pola ventá que andaba co parvo do seu cuñado. Sí, o médico só lle dá 15 días de vida. Venmo de dicir. Vaya. O seu cuñado ten conta nesta caixa, non? Sí, ten. Daquela non podemos consentir que morra. Impedilo vai ser difícil, señor Gutiérrez. Para esta caixa de aforros, con máis de 100 anos de gloriosa historia, non hai nada imposible. Cun cambio de titularidade da conta de Miro quedaría todo arranxado. Perfecto. Fago canto antes. Sí, señor Gutiérrez. Se ese parvo quere morrer, alá el. Pero os cartos teñen que quedar aquí. Sí, señor Gutiérrez. Sí, señor Gutiérrez. Peláez! Xa estou aquí, Santos. Oi, sinto do teu cuñado, Pois ti non estarías a escoitar detrás da porta, como o sabes? Intuición, Santos, intuición. Non hai tempo para enredos. Hai que preparar o cambio de titularidade da súa conta. Puñémola a nome da muller, non? De Balbina. Home, sí, podería ser, pero claro, ela non entende de finanzas. Non sabería que facer cos cartos, a pobre. E tendo un irmán que domina a enxeñería financeira... Pero ten un irmán que sabe de finanzas. Eu, pasmón. Ah. Será mellor poñer a conta ao meu nome. Conste que o fago como un sacrificio. Veña, prepara os papéis, Eu? É porque non o fas ti? É que teño que levar cousas ao apartamento de Charo, xa sabes que me mudo ali. Vale, o fago agora mesmo. O que hai que facer pola familia... Pobre cuñado meu. Que lle dixo o médico a Miro, señora Carme? Que lle ia dicir? Que o de Miro non ten remedio. Mais ou menos. Sí, hai casos dos que é mellor nin falar. É certo. Ademais, o de Miro non o pode amañar un médico. Todos saben que o meu non ten remedio. Falei con Charo de darlle mañá un xantar de despedida. Na casa de turismo rural? Moi ben. E convidar tamén a Pedro e máis os fillos. Entón farei empanadas a fartar. Tampouco se pase, muller. Non lle é unha boda, só é unha despedida. Estará todo preparado, non te preocupes. Deica mañá. Deica mañá. Adeus, señora Carme. Chao. Chao. Santón. Vin traer algunhas cousas para instalarme en canto marches. Xa, como as aves de rapina. Oh, xa tes case todo recollido, Sí, falta darlle unha boa limpeza. Desde logo. Pois xa podes empezar a darlle. Eu? Pero se cada migalla será para min como un recordo de ti. Ai, non sexas langrán. Mira para aí como están as paredes. Para iso están os mobles, para tapar a porcallada. Antón, non me cabres. Xa podes limpar a fondo e non viría mal darlle cera ao piso. E por que teño eu que facer todo iso? Por que ti vas vivir neste apartamento? Pero non fun eu que non manchou, fuches ti. Antón Santos, pasaches máis tempo comendo, dormindo e fozando neste apartamento que na túa casa. Porque a miña casa non querías vir. Para entrar ali hai que poñer un escafandro, dá noxo. Eu polo menos non ando con hipocrisías. Teño a porcallada ben á vista, non agachada detrás dos mobles. Pero ti que queres? Vivir como os cochos? Non era mala vidiña, se durase. Ademais, non estou para limpeza. Ai, non me digas, e lodo. Charo, Miro, o noso Miro, está ás portas da morte. Miro.
Comprende que debo acompañalo nestes momentos. Pero que lle pasa? Foi o médico e ten os días contados. Non o podo creer. Como está? Podo ir velo? Non, oficialmente el non sabe nada. Balbina e a súa nai non quixeron dicirse nada. Xa sei como son estas cousas, sí. A el o médico díxolle que estaba fresco como unha rosa e forte como un carballo, pero cando non estaba diante, contoulle a verdade a señora Carme. Ai, pobre Miro. Está, por así dicilo, no tempo de desconto. A vida meteulle un gol e non vai poder gañar este partido. Ai, é que os homes non podedes quitar o fútbol da cabeza nin nunha situación como esta. Anda, bótame aquí unha man. Aquí non, entón. Balbina, botei 2 chourizos enteiros neste bocata. Fixen ben, verdade? Moi ben, Mónica. Así hai que atender os clientes. Balbina, posme outro café. Ai, claro, don Nicanor. O segundo convida a casa. Descofacedes con café. Está boísimo. Oi, o finado de Miro. Xa sabe que tiña o seu estilo. Mire que cando lle daba por facelo con ondas de patacas. Ou con cousas peores. E todo porque dicía que así era máis barato. Ai, Miro. Nin eu che poderei perdoar algunhas das que me fixeches. Mónica, está a pizza que encargamos? Sí. A parte do atún e dos pementos, botelle unhas gambiñas, como a Roy lle gustan tanto, e non volas vou cobrar. Ui, gracias, Mónica. De nada. Aquí te la factura, Balbina. Son 1.202 euros. 200.000 pelas pola conta bella. Aquí tes, paspallás. Non! Sobranche. Ai, deixaos estar, Paspi. Son para ti. Contigo dá gusto, Balbina. E non con este do bigote. Non, Balbina! Balbina! Era un pesadelo. Pero parecía todo tan real. Ay, pobre Balbina, tan inocente. En as mans desas pirañas. Iso será o que pase cando eu non estea. Teño que impedir que se aproveiten dela. Mónica, onde vai Balbina? Fui avisar a familia de Pedro para mañá. Pero ti que faz? Un bocata de xamón. Non! Claro que sí, a cousa máis normal do mundo. Non é a cousa máis normal do mundo. Estás a facer un bocata de xamón con xamón. Pero hoxe non me vou quebrar contigo. Porque quero que aprendas unha lición para toda a vida. Unha lición. Se pode escoller, casi prefiro o cabreo. Mira, que os clientes piden xamón. Claro que listos, pedir é moi fácil. Pero contra o vicio de pedir está a virtude de non dar. Xa. Os clientes son como a nenos, quéreno todo. Café con café, xabón da Fonsagrada, chourizos de Lalín, e Balbina máis ti, que sodes unhas coitadas, ala, a dárllelo. As mulleres somos tan insenuas. O primeiro que ten que saber o cliente é quen manda aquí. E se ti dis que isto é un bocata de xamón, pois é un bocata de xamón. A ver que, vai ese bocata ou non vai? Mira e aprende. Aquí tes. Son 1.000 pesetas, 6 euros. Pero isto non é un bocata. Como que non, Paila? A ver, se ti leva o coche ao taller é porque non entendes de coches, non? Pois se ti ves aquí pedir un bocata de xamón é que non entendes de bocatas. Mi pai, que listo no sei o Pereira. Veña, devólveme os cartos. Mira que listo agora que está todo usado. Ala, vai a rañar. Veña, fora. Isto non vai quedar así, Pereira. Vía. A vida echa así, Mónica. Os máis fortes sobreviven. Sí, aquí deberían facer un documental, porque este bar é como a selva. Tedes que ir aprendendo estas cousas, porque eu non vou estar con vos sempre. Xa. Aquí chega Paspallás.
Calma, nenas, que non se estenda o pánico, que hai para todas. Hola, Mónica. Sabes en que se nota que chegas, paspallás? En que? En nada. As Coca-Colas. Pedín Coca-Colas e café. Unha pregunta. Por que sempre pides café se logo miro faino con mondas de pataca? Por darme o gusto de verte cargar co saco. Vou por ela furgona. Miro, quédache aí a factura para que te vayas a facendo a idea de pagar. Agora volvo, nena. Vou correndo poñer algo sexy. Canto marca a factura? Que faz? Sacar os cartos para pagar. Antes de pagar, hai que examinar a factura. Mira, que pon? Unha caixa de Coca-Colas. O primeiro que hai que facer é contar. Conta ti, xa sabes que a min sempre se me deron malas matemáticas. A ver, unha. Sí, hai unha caixa de Coca-Colas. O prezo é o de verdade. Se non subiu, sí. A suma é correcta. Está ben, sí. Mercancía correcta, prezo correcto, suma correcta. Estas facturas son das que máis hai que desconfiar. Xa. Cuñado. Dixéronche algo ás mulleres? Non. De casos como o meu é mellor non falar, dixo Balbina. Claro, prefiren que non saibas nada para que non sufras. Véxote algo deprimido. É que tive un pesadelo, unha premonición. Sí. Que vai ser deste bar cando eu morra? Quen vai ter a miña visión empresarial? Xa. Ai, todos estes mortos de fame están esperando. Esperando para qué? A que eu desapareza para facer un pandeiro de Mónica e Balbina. Pobre Balbina, é tan inocente. Home, inocente, inocente. Algo máis seria que a ti, si que é. A xente chodemo, Veñen e queren comer e beber como se isto fose un bar. Non, si, perdón, é que... Peláez, si, ten os papéis da conta. En canto poidas, traemos o bar suizo. Peláez, discreción, Quen era? Nada, nada. Algo relacionado co que me estabas a contar. Eu que non quero dar molestias. Xa, tranquilo. Daquela quedamos mañá para xantar na Casa de Turismo Rural. Moi ben. Eu levo cava. Invitación. Hola, Pedro. Que tal, Balbina? Hola, eu marcho que teño que facer uns recados, Ala, ata logo. Pedro, e que veñan tamén Paula e Roy, Moi ben, ata logo. Chao. Que? A onde vas? Por pastillas para o mareo. O avión non me gusta nadie. Xa teño todo preparado para o xantar de mañá. Para o xantar de mañá? Claro, vas ver ti que empanadas, chariño. Pero segue habendo xantar. Quero dicir que por min non tedes que facelo, E logo por que non imos facer? É que estando Miro nese estado... Miro, se está enfermiño, que tome un caldiño. A verdade non sei que me dá marchar agora e deixarte cun home así. O de Miro xa non che ten remedio. Xa. Pois... eu vou á farmacia. Vale, Charo, veica mañá. Vaya, aquí están os dous traballadores. Que pouca sensibilidade. Miro está algo canso, Será de levar toda a vida sentado. Mónica, xa podes marchar. Mañá terás que atender o bar ti soa. Vale, gracias, Balbina. Balbina, podes meter outra bolsiña de azúcar? Sí, agora mesmo. Bichera coitada de Balbina. É tan inxenua que vai pola vida regalando azucre. Home, por unha bolsiña... Unha bolsiña. Para conseguir azucre hai que estar cortando cana de sol a sol. Cuñado, non estica en corta a cana, Ese é un detalle sin importancia. Ai, pobre Balbina. Sen un home como a min a súa beira, quedará na ruína, pechada na casa, chorando. Home, pechada na casa, unha muller a súa idade aínda... Aínda que? Xa me entendes, Balbina aínda é nova e os homes teñen ollos na cara. Por iso mesmo, quen se ia arrimar a Balbina? Non sei. Calquera. Hola, Balbina, aquí che traio o café. Xa marcha, Ruliño. Xa ves, uns veñen, outros van. Coidas as patillas. Toma. Por certo, ese mandil que levas é novo. Sí, das rebaixas. Estás feita un artista de Hollywood. Pareces
un pastel de mazá. Ai, bo, xa será de mazá madura demais. Ben sabes ti que non. Chao, Balbina. Miro, tes unha xoia na casa. Tá logo. Ai, que pavero, Viches iso? Ese morto de fame quería ligar con miña muller. Non, coa túa viúva, case. Bocata de xamón para levar, Balbina. Marchando. Aquí tes. Por certo, ese mandil novo acaeche de maravilla, Me cago no mundo, outro Casanova. Moitas gracias, Tuto. Ti tamén estás moi guapo. Verdade, adelgacei uns quiliños. Nótase, che. Estás moito mellor. Ti que me miras con vos ollos, Balbina. Tuto do carallo, será traidor. Non lle vexo nada de malo. Un bailán que para sobrevivir depende dos nosos bocadillos. Podería ser peor, cuñado. Vas pallase Tuto rondando a miña Balbina. Nada pode ser peor. Hola. Hola. Balbina, mañá veño xantar no bar. Non haberá paella. Paella. O que vostede mande, padre. Gracias. E por certo, se mo permites, con ese mandil novo parece Santa Rosa. Me cago no mundo. Un sacerdote, parece mentira. Non me diga esas cousas, padre. Vostede tamén leva unha bufanda ben churrusqueira, A percha, Balbina, a percha. Dende logo, con ese corpo xa pode. Ai. Balbina, cun cura, iso sí que non, A couga, cuñado, estás desbarrando, Quero un enterro polo civil, oíches, quedas encargado. Miro, tes que facerte a idea de que Balbina non vai estar de loito eterno por ti. Pobre Balbina, que futuro. Acosada polos clientes e casada con algún paspán. O de estar casada cun paspán non sería nada novo, non... Que dis, miñoca? Nada, nada. Estes detalles hai que deixalos todos ben atados. Atados? Convéncete, cuñado. Balbina aínda ten admiradores. O que tens que facer é buscarlle un que lle conveña. Aínda por riba teño que facer de casamenteiro da miña viúva. Que case é inevitable. O importante é que non caia nas mans de calquera. Se cadra tes razón. Pero onde imos a topar alguén digno dela? Boas tardes. Hola, Pedro. Hola, Balbina. Xo teño todo. Un libro de repostería para min, un par de cepillos de dentes para os rapaces, unha revista de informática para Roy e unha de cine para Paula. E deuche tempo de facer todo iso, se hai 5 minutos que falamos. Sí, pero co meu traballo e con 2 fillos, un ten que ser eficiente. Ai, que rapidez. Cando eu mando a Miro a un recado, nunca sei se vai volver no día. Ois, pareceche ben que levemos un pastel de piña para o xantar de mañá? Non te molestes en comprar nada, vai cociñar a señora. Non, se pensaban facérmolo os rapaces a máis eu. Tamén lle das a repostería. Nah, hai que facer de todo. Xa verás que rico. Non tanto como os teus. Pero claro, eu non teño esas mans tan finas. Bo, non enredes. Se ti és un home do máis xeitoso. Convídote a algo. Gracias, Balbina. Deica mañá. Boas tardes. Cuñado, Pedro é o home que necesitamos. Pedro? En que me mellora a min o papón ese? É educado, limpo, solvente, culto, responsable... Xa, e sacando iso que? Non ten pensado morrer nos vindeiros días. Pedro é perfecto. A min gustaríame que fose un pouco menos calvo. Veña, home. Fan boa parella, Ademais, os dous son viúvos. Balbina aínda non é viúva. Xa, pero ese problema valo solucionar nos poucos días. Ti crees que Balbina estará contenta con Pedro? Máis ca nunca. Máis ca nunca? Vais esquecer de mí? Non, home, hache levar flores nos cabodanos. Se cadra non das máis caras, pero ela... Non me convence. Ademais, non me gustan os fillos de Pedro. Paula e Roy son dos rapaces ben simpáticos. Sonche moi gastóns. Pedro teñes que mercar revistas en vez de roubales eles no barbeiro. E biches, teñen un cepillo de dentes para cada un. Porque tamén teñen unha boca para cada un. Xa, pero non teñen por que lavalas ao mesmo tempo. Miro, tes dous problemas. Un, que Balbina non caia nas mans de calquera. Solución, que case con Pedro. Dous, que os teus cartos non vayan polo sumidoiro. Cuñado, a solución a este problema está na porta. Senta aí. Xa teño os papéis. O teu cuñado só ten que botar unha firmiña. Eu serei o titular da súa conta. Miro, agora debes transferirlle a alguén de confianza a titularidade da túa conta.
Transferir e darlle os meus cartos. A quen? Todos temos perto de nós a alguén desinteresado, nobre, culto, eficaz. Quen? Tuto. Eu, pasmón. Só tens que botar unha firmiña, eh? Santos. Non interrompas, Peláez. Un momento. Aí tes. Pois, aproveitando do cambio de titularidade, se cadra deberías pensar no resto. Que resto, Peláez? Miro é dono dun imperio hostaleiro. A Casa de Turismo Rural está ao seu nome. A casa, claro. E tamén ten terras na aldea, é un seguro de vida, e tamén... Peláez, deboche unha. Cuñado, todo é pouco para ti. Eu estou disposto a que me nomees administrador de todo. De todo? Sí, o bar, a casa de turismo rural, as terras da aldea... Non mo tes que agradecer, é o mínimo que podo facer por ti. Cuñado, tan pequeno e tan bo. Despois. Agora hai que apurar, tes que facer testamento. Testamento? Como? Ti vai indo pro piso a descansar. Ei, cuñado, non lles digas nada ás mulleres. Se elas non che contan a ti o que saben, non lles contesti a elas o que fas. E ti onde vas? Vou facer unha consulta. Estás estendendo mal a masa. Du sit heute wirklich hässlich. Que dis? Paula, que guapa estás hoxe. É alemán, aprendeu un mocharo. Ah, sí? Pois du bist aber anterrechtlich. Que quere dicir iso? Quérote moito, Roy. Eu tamén falei con Charo. Veña, a ver se nos lucimos co pastel. Xa vou eu. Vaya, sei que é o Día Internacional do Mandil. Non, é que estaba... Dende logo, Balbina, ti tedes moitas cousas en común. Que? Nada. Ois, Pedro, necesito saber que pasos legais hai que dar para facer testamento. Pois é fácil. Chega con presentar o documento ante un notario. Por qué? Nada. Un home previsor vale por dous. Hai que estar preparado para todo. Xa. Gracias. Despois dunha vida de traballo sen descanso... Nos testamentos hai que dicir a verdade, Ai, sí. Despois dunha vida de traballo sen descanso, menos os domingos, eu, o distinguido cidadán e empresario Miro... Non. Distinguido cidadán e empresario Don Ramiro Pereira, quero... Que é o que quero? Nomear administrador único de todos os meus bens... Administrador único de todos os meus bens... Incluídas a casa de turismo rural, mais as terras da aldea... Rural, mais as terras da aldea... O meu cuñado... O meu... Antón Santos. Antón Santos se con B ou con V? Da igual, asina. A Balbina nin palabra, non entende destas cousas, a pobre. E agora a notaría. Falaronme dunha notaria nova, Carolina Moldes. Antón, cando morra dedicarame unha estatua que poña o distinguido cidadán e empresario Don Ramiro Pereira. Sí, é un premio gastronómico. Toma. Pasen, por favor. Dou fe de que os notarios melloraron moito, Procuramos estar á altura da clientela. No seu caso é un dicir, claro. Senten, por favor. Saco xa a camisa. Isto non é médico, parvo. E logo,
Que desexan? Pois é que o meu cuñado quere facer testamento. O pobre está dun día para outro. Vaya canto sinto. Tranquila, e deixar ben casada a miña muller. Non lle fagan caso. Temos aquí un borrador asinado por el. Vostede pode redactar algo con máis. Perdón. Sí. Pois mañá ás 4. Moi ben. Desculpen. Falábamos dun testamento, non? Xusto, o borrador, miro. Sí. Que? Perdoe o meu cuñado, os nervios. Comprendo. Aquí está. Se cadra leva algunha falta de orografía, Santos se con B ou con V? Sí. Non, hoxe non podo. Mañá ás 4? É que ás 4 xa quedou antes. Gracias. Mellor ás 5. Moi ben. Desculpen, Vexo que nomea administrador de todos os seus bens o seu cuñado. Sí, vais a sacrificar por mí. Miro noméame administrador polos meus coñecementos de economía, sí. Ademais, a miña muller non sabe facer café sen café. Ben, quere incluir algunha cláusula para despois do seu... o falecemento? Sí, que me fagan unha estatua que diga Miro Pereira, licenciado na Universidade da Vida. A la boca, paspán. Seguro que está nas súas facultades mentais? Ben. Sí, segurísimo. É que se non está ben da cabeza non pode facer testamento. É que é moi creativo. Unha estatua que resalte ben os meus... o meu talento. Miro, por favor, que bromista, Unha estatua non é moito pedir. Ben, eu prepararei os papéis e xa falaremos en 20 días, está ben? Sí. Sí, como si dentro de 20 días podes estar morto. Claro, daquela dentro dun mes. Serás burro. É un asunto moi urxente, señora notaria. Sí, pero vostede xa ve como estou eu. Por favor, é que a situación del... Está ben. Se é unha cousa excepcional, fareino nuns días, está ben? Moitas gracias. É cuestión de vida ou morte. Nunca mellor dito, Daquela ata dentro dun par de días. Se non pode ser unha estatua, tamén me vale un manolito. Vamos, cuñado. Ala. Este Antonio Banderas, eche ben guapo e ben listo. Antonio Banderas. Como se non houvese homes máis atractivos. Como a quen, miriño? Como a Pedro, por exemplo. Pedro Barreiro? Home, ten as súas virtudes, pero non mo compares con Banderas. Parece mentira. As mulleres non tedes gusto pros homes. Non che gustará pas payás. Ou o padre Nicanor. Pero ti que dis? Miro, estás moi raro. Penso ben. Pedro é abogado e ten cartos. Iso éche moi práctico. Práctico? Sí, claro. Se necesitas un abogado, tes cartos para pagalo. E se necesitas cartos, tes un abogado para conseguilos. E a que ven todo isto? Nada. Ademais, é un marido perfecto. A súa muller nunca se queixou de nada. É que está morta. Sí, claro. Mais ao seu favor. De verdade, se eu fose muller, casaba con Pedro. Se ti foses muller, non creo que Pedro casase contigo. Pois, e a que ven toda esta teima con Pedro? A nada. Pero faríades boa parella. Antón tamén o dixo. Antón? Que ten que ver Antón con isto? Nada. Miro, xa estou farta desta leria, Como me volvas falar de Pedro, vas para o sofá. Só era unha idea. Pois ala, cala e durme. Balbina. Se me vas volver falar de Pedro, é mellor que durmas, Mónica, quedas logo encargada do bar. Marchamos para a casa de turismo rural.
Podo ir tranquila, non? Se conduce Miro, non? Oh, está cada vez máis raro. Botou toda a noite poñendo a Pedro polas nubes. Que se Pedro patatín, que se Pedro patatán. Que se fixen Pedro está ben. Se cadra aprende algo. Ata los zapatos ou así. Chegou a dicir que Pedro e máis eu faríamos boa parella. Pois sí. Ti és máis guapa que el ten máis cartos que a ti. Oh, cala, muller. Sempre pensei que Miro preferiría estar morto antes que verme con outro home. Se cadra que el se fixou noutra. Non dixen nada. Non te entendo. Poida que te queira ter entretida con outro, mentres el... Paréceche. Só é unha teoría. Con moito morbo, iso sí. A Miro nunca se lle ocorrería unha cousa así. Pero sei que andaba Antón polo medio. Xa estou listo. Que mirades? Nada. Pois veña. Vamos. Ti crees que algunha muller se fixaría en Miro? Pregúntalle ao padre Nicanor, que é quen entende de milagres. Charo, vas levar estas medicinas para a morriña. Pero, señora Cal, isto é contrabando, Non lle queremos facer a competencia, pero nós trouxemos este pastel. Oi, tenche moi boa pinta. Fíxeno eu. Ti só metiches no forno. Roi, vai cazar un grilo por aí. Pedro e Balbina nin se miran. Pois temos que xuntalos como sexa, Vou pola escopeta. Non, home, non, con diplomacia. Oes, Pedro, por que non lle fas compaña a Balbina? A Balbina, pero se está con Chara, que a señora Carmen. Xa, pero é que ás veces no medio da xente é cando un máis só se encontra. Leva uns días algo deprimida. Por que non lle falas ti? Porque el non vai casar con ela. Cala, Paspán. É que a Miro e a min xa nos ten moi vistos, aburrímola. Ademais, queremos falar co padre Nicanor. Vale. E logo, que queríades falar comigo? Pois queríamos saber de que vai tratar o sermón do domingo. Ides vir a misa este domingo vos? Depende do sermón. O sermón. Claro. Ala, ide sentando, que xa ven aí a paella. A religión está ben, pero a paella é a paella. Bar Suizo, diga. Sí, boas tardes. O señor Ramiro Pereira, por favor. Vaya. Pois é que é un asunto urxente. Non podería localizalo? Vai na Casa de Turismo Rural. Quere o teléfono? Sí, déame o teléfono. Moi ben. O mellor, déame o enderezo, e achégome ali. Ajá. Moi ben. Gracias. Dalle, piollo. Páseme outro pastel, padre. Pero se aínda tes no peto guardado o que che dei antes. A formiga do conto facía o mesmo e a ninguén lle parecía mal. Ois, Chariño, xa que en Alemanha vas traballar na Oficina de Turismo de Galicia, a ver se nos mandas algún turista. Dando así de comer virán por centos sen que eu os mande. Agora, en serio, gracias polo xantar. E máis estando Miro como está. O de Miro non se ten remedio. Vou por máis cava. Uns pasteliños. Pásamos pastéis, Charo, son para Balbina. Non sei como Balbina pode comer estando Miro dun día para outro. Miro, non sabía nada. Non lle queren dicir. Antón díxome que estaba algo deprimida, pero a verdade non se lle nota. Que non? A ela e a señora Carme parece que non lles importa. A procesión irá por dentro. Mais que procesión será un funeral. Ai, eu aliméntome vendo que dúas ovellas perdidas como a vos descobren a fe. Pero as cousas como son. Este pastel está riquísimo. Pois coma, padre, coma. Vio a Balbina e a Pedro. A que fan boa parella, Non lle entran ganas de casalos? Que? Atención! Un momento, por favor. Quero brindar por Charo.
para que sexa feliz en Alemanha e asiña estea de volta onda nós. Por Charo. Por Charo. Eu por que non podo tomar cava? Por anano. Mira a notaria, cuñado! Ala, agora non vai chegar o pastel para todos. Non digas parvadas. Imos falar con ela discretamente, que non a vexa Malvina. Veña. Miro, a onde ides? É que Miro non sabe se pechou o coche. Ten medo que llo rouben. Roubalo o noso coche? Para un museo será. E tendes que ir xuntos os dous valentes. Nestes tempos toda prudencia é pouca. Pouca. Ala. Que padre. Noso. Outro brinde. Gracias. Boas tardes. Perdón que chegue así. É que teño que facerlles unha consulta sobre o testamento. E como era tan urxente... Sí, claro. Que detalle, Moi amable, sí. Pero de pedir pastel, nada, Entramos e falamos, moi ben. Pase. Charo, ti sabes onde se meteron Miro e máis Antón? Pois non. Ai, cando eses dous desaparecen dun sitio onde hai pastéis, malo. Raro sí que é. Unha casa preciosa, Contigo dentro un cortello sería un pazo, guapiña. Prefiro que me chame señora Moldes. Sí, claro. Senta, guapiña. Cal é o problema que nos quería consultar, señora Moldes? Pois é sobre a propiedade dunha leira que teño por aquí. Pásalle algo? Miro! Non sei. É que vendo esta señorita, síntome revivir. Síntome revivir. Seriedade, cuñado, de revivir nada. Cando un vai morrer, Veña, non o vayas a estragar todo. Sí, claro. Creo que é esta de aquí. É que na escritura non está moi claro. Mire vostede, a ver si é aquela de lá. Esa? Sí. Esa de... Esta, sí. Esa de Miro, que faz? Miro, estás a... Miro! Balbina, isto non é o que parece. Con esa? Con outra? E aínda por riba loira? Señora, un pouco de calma, Tía, calá. Lurpia. Balbina, escoita. Non escoito nada. Parece mentira. Nesta casa. Con túa nai aí fora, no sofá. Pero se serás impresentable, moinante. E ti, mirando. Pervertido. Balbina, todo isto ten unha explicación, Señora, aquí non pasa nada do que vostede pensa, Naturalmente que non pasa, porque ti marchas agora mesmo. Fora, fora daqui, fora, fora. Pendanga. Así que entreténdome con Pedro, mentres ti andabas con esa tras las silveiras, Acouga, irmanciña, voucho explicar todo. Xa podes ter unha boa explicación, mona. Esa muller era notaria. Sí, notábaselle bastante. Pois como era notaria, xa queda todo aclarado. Escoita, como Miro vai morrer. Como que Miro vai morrer? Balbina, non tes por que seguir disimulando. Seino todo. Que sabes que? Que me quedan 15 días de vida, como moito. Pero ti que dis? Queres me tolear? Non xo contou a señora Carme. Como me ia contar a señora Carme semellante parvada? Claro que cho contou. Onte na cociña, cando volvemos do médico. Dízoche que o meu non tiña remedio. É que o teu non tiña remedio, sí, pero non pensei que se referise a... Pois eche certo. Miro ten os días contados. Pero que che pasa, Miro? Que tes? De todo. Se che fixera caso e me duchase a diario. Ai, Miriño. Pero como non me explicou ben a señora Carme? Non querería que sufrises. Tua nai, que valente e que discreta. Mira que cargar ela soiña con isto. A ver se carga tamén cos gastos do enterro. Eu creo que Charo tamén o sabía. Pero ninguén se atrevía a falarme claro. Mirade que sorpresa. Deu de visita o doutor Pampillón. Veño ver se aprendo a actuar en casos desesperados. En casos desesperados. Sí, espero que a señora Carme me ensine todo o que sabe. Sí, claro. Déame un bico, señora Carme. Que pasa, Balbina? Todos temos moito que aprender dunha muller tan valente. Home, máis que problema de valentía é de podar no seu tempo.
Podar, estercar, regar. Como que regar? Regar que? Xeranios, as petunias, as camelias. Sí, eu non teño maña. As plantas da miña consulta son casos desesperados. Pero eu pensei que falabades de Miro. De Miro. Miro non necesita nin que o poden nin que o reguen. Está forte como un carballo. A ver que pasa aquí. Doutor, Miro di que vai morrer. Sí, como a todos. Pero non dentro de 20 días, nin dun ano. Oíno todo mentres me vistía. Falabades de botarme no lixo. Pero que dis, Miro, como ia pensar tua nai en botarte no... Era o que pensaba facer eu con ela. Falábamos das plantas. Como das plantas? Entón non vai morrer? Por suposto que non. Me cajo no mundo. Imos pelo xardín, doutor. Sí. Esta xente creo que se excedeu co cava. Eu penso que sí. A ver, Miriño, se ti estás ben, que facía esa loira aquí? Xa che dixemos que era notaria. Como Miro pensaba que morría, estaba a facer o testamento e... Ai, que talento para improvisar mentiras. Aquí ten o testamento e a factura, incluído o tempo que me fixeron perder. Na miña vida me trataron igual. Espero non velos nunca máis aos tres, Pero era unha notaria de verdade. Entón, o do testamento era certo. Pero aquí di que o único herdeiro... Isto non é máis que un borrador, Todo ten unha explicación, Balbina. Non seixas modesto, cuñado. Antón íase sacrificar por min. Xa. Sacrificios. Vai no saber a pares. Levamos todo, verdade? Creo que sí. E Antón ten sorte. Despois de todo vaille quedar o apartamento ben limpiño. Balbina, déixame marchar e despedirme de Charo. Isto é por meterlle paxaros na cabeza a Miro. Os paxaros xa os tiña, eu únicamente lles botei un pouco al piste. Ademais, eu cría que Miro ia morrer. Xa. En vez de leválo a un hospital, leváchelo a facer testamento. Iso, mona. E ti non fales moito, que tamén és boa peza. Coa notaria. Oi, Antonciño, benche me gustaría que me acompañases ao aeroporto. Eu encantado. Non, o administrador único dun imperio da hostalería é un home moi ocupado. Pero... Chao. Charo. Chariño. Ala, Charo. Charo. Chariño. Charo. Chariño. Chariño. Ai, Chariño, imos te botar moito de menos. Eu a vos, pero xa nos veremos, Hamburgo non queda tan lonxe. Habémonos lembrar de ti cando comamos hamburguesas. Barbiña. Roy. Veña, non vayas perder o avión. Quero vos a todos. Xa nos veremos. Adeus, Charo. Ata pronto, Escríbenos. Adeus, Charo. Miño, quedar aquí de fregona pola túa culpa. En vez de despedirme da miña Chariño. Ai, non che gustaba tanto sacrificarte, mona. Deixa Vou morrer. Calquera che fai caso a ti. Serás paspán, pastranca, manda. Non empeces. Mira que podo contigo, Podes con que non me podes con que, cuñado, non me... Como callas, mágote, Non me des café, goña! Que che vai levar, cuñado!